motivan a urxencia na convocatoria da sesión son as seguintes. A Junta da Mancomunidade aprobou as cotas relativas ao ano 2025 na sesión do día 28 de outubro de 2025, que supón un enorme incremento coas cotas dos exercicios anteriores a 2024. O día 5 de novembro de 2025, a Asamblea da Mancomunidade aproba os orzamentos para este ano en función das cotas aprobadas pola Xunta da Mancomunidade o día 28 de outubro. É preciso, de xeito transitorio, incrementar as actuais tarifas da Ordenanza Fiscal Reguladora da taxa para tratar de paliar a grave cobertura de déficit que se xera coa aprobación das cotas do exercicio 2025. Para que as novas tarifas poidan aplicarse no exercicio 2026, é preciso que a modificación entre en vigor neste exercicio orzamentario, o que xustifica a urxencia da sesión. Por estes motivos, a Alcaldía propón ao Pleno que ratifica a urxencia da sesión extraordinaria urxente convocada para o xoves 6 de novembro ás 8 horas. Bueno, como viron onte na Asamblea da Mancomunidade, todos os concellos andamos ahora correndo para que isto poida entrar en vigor o 1 de xaneiro do 26, e non nos quedaba outra que facelo por urxencia e, bueno, por lo menos desde esta presidencia consideramos que está máis que xustificada a urxencia deste tema. Non sei se o Grupo Socialista quere decir algo, o Grupo Mixto. Votamos, por tanto, a urxencia da sesión. Punto número 2 é a aprobación inicial da modificación da Ordenanza Fiscal Reguladora da taxa por actividades e servizos relacionados coa hixiene urbana. A proposta de acordo sería: o Pleno Corporativo acorda, primeiro, aprobar inicialmente a modificación da Ordenanza Fiscal Reguladora da taxa por actividades e servizos relacionados coa hixiene urbana nos termos que figura no expediente coa redacción que se recolle como anexo a este acordo. Abrir o período de información pública por un prazo de 30 días hábiles, cun anuncio que será publicado no Boletín Oficial da Provincia e no tabuleiro de ditos electrónico do Concello. No caso de que non se tivese presentado ningunha reclamación ou suxerencia, entenderase definitivamente adoptado o acordo que até ese momento era provisional. Unha vez que o acordo provisional se leva definitivo de xeito expreso ou tácito, a entrada en vigor da modificación da ordenanza fiscal terá lugar cando se publique completamente o seu texto no Boletín Oficial da Provincia e comezará a aplicarse a partir do 1 de xaneiro de 2026. Bueno, como xa lles comentei onte na Asamblea da Mancomunidade, viñamos arrastrando, este Concello xa viña arrastrando un déficit de recaudación respecto ás liquidacións anteriores da cota. Xa ven aquí no cadro que, tomando como referencia o 2023, xa a recaudación tiña que ser de 164.000 euros e non se chegaba a ela. Ahora xa ca exageración de cuotas que nos aprobaron no 24 e no 25, a situación xa se dispara enormemente. Como vostedes saben, este Concello ten recurridas as cuotas do ano 24, o cal está o tema no xulgado todavía, non sabemos nada. E sobre as cotas do 2025, como xa se lles informou, pola parte da Alcaldía, na Xunta Directiva da Mancomunidade, votouse en contra delas por considerar que non se acreditaba suficientemente ou con probas fehacientes de onde salían esos números. Entón xa se verá despois o que pasa con esas cotas. O que estaba claro é que, dunha maneira ou doutra, tiñamos que paliar o déficit de que ni siquiera estábamos recaudando a liquidación da cuota que estábamos pagando, e iso non se podía soster, e iso xa nos obliga, de momento, a ter que subir a taxa de lixo un 53%, que é o que se está aprobando hoxe aquí. Que vai pasar o ano que ven non o sabemos ninguén, porque evidentemente non sabemos o que vai pasar na Mancomunidade do ano que ven, que números vai haber, porque o que se aprobou agora é do 25, no 26, isto para entrar en vigor a taxa nosa no 26, non sabemos que números nos van a sacar no 26. O que se trasladou ali foi o que, bueno, xa os coitaron na Asamblea os voceiros do PSOE e do BNG, en teoría van a pretender que eso se reduzca unha vez que se licite o contrato, pero bueno, eso é unha idea, unha teoría que teñen eles, que non sabemos hasta que punto se vai cumprir e non sabemos con que números vai a xogar. Como xa ven aí tamén na documentación que se lle enviou, a teoría desta alcaldía que apoia a secretaria interventora é que ademais esta taxa debería ser cobrada pola Mancomunidade, que é a única que ten os números realmente, os datos para saber o que se debería facer fronte, e non a deberíamos ter que cobrar os concellos. Pero bueno, a situación é que nós temos que agora ter unha taxa que polo menos cubra a cota que se estaba pagando
a toda agora, eso polo menos. Entonces, vémonos na obriga de, correndo e con urxencia, que no 2026 ter unha recaudación que polo menos supere esos 164.000 e ca subida que se está aplicando aquí, pois temos unha recaudación por encima desto. Non sei se queren facer alguna manifestación, o Grupo Socialista. Vamos ver, sobre a actualización pois é sobre as cuotas do 2023 e anteriores. E, bueno, isto xa nós o trasladamos ao pleno non agora, senón xa en legislaturas anteriores, que había que ir actualizando as cuotas. E entón, claro, non había por que facer esta subida tan radical agora, si nós fóramos actualizando as cuotas nestes anos anteriores. Eso, nós vamos votar a favor porque é necesario, evidentemente. Nada máis, non teño nada máis. Con isto? Nada, eu non me vou ir máis alá, ainda cando estaba a anterior alcaldía neste propio mandato, eu xa lle dixen que cando iba a actualizar esta tasa, porque sabíamos que había que pagar porque por os residuos que producimos. Pero o que me resalta aquí é que se me podría explicar a secretaria a parte que temos, porque hai unha cuota que é unha cuota extraordinaria, que é a débeda que temos contraído nós como CCCs, e ven como unha cuota extraordinaria do lixo. Entón, nós iso vamos a computalo nos orzamentos do ano que ven, como débeda, como cuota de lixo. Pois, a verdade é que non o sei todavía. Non o sei, algo que xa me plantexei como facelo reflectir na nosa contabilidade, porque a nós eso vai nos a chegar como unha liquidación extraordinaria, como un gasto corrente. Entón, non o sei, non sei de que maneira facelo reflexar de algún modo, porque non é unha débeda nosa. Esa débeda non é do Concello, é unha débeda da Mancomunidade, que é unha entidade xurídica con personalidade totalmente diferente ao Concello. O que pasa é que a Mancomunidade, para cobrar esa débeda, trasládalle unha parte do importe aos concellos, pero non é unha débeda do Concello de Lousame. Claro que hai unha... Non é unha débeda nosa, a débeda é da Mancomunidade. O que pasa é que a Mancomunidade, para sufragar esa débeda, pode botar man dunha batería de recursos, e o que decidiu foi aprobar unha cota e liquidarlle aos concellos. Podería tomar outras decisións a Mancomunidade. Quero dicir, tomou esa decisión. Ela ten unha facenda independente dos concellos, podería concertar un préstamo a Mancomunidade, podería... Quero dicir, hai varias opcións, pero tomou esa. Entón, a nós esa liquidación cheganos como unha liquidación dun ingreso de dereito público. Entonces, a verdade é que non o sei. Teño que consultalo, se mellor facelo reflectir como un pasivo contingente, non o sei, para que de algún xeito na nosa contabilidade ou na nosa conta xeral se reflicta que hai esa situación, pero é que tampouco é unha débeda do Concello. Teño que estudiarlo, non sei como vou facer, como vou afrontar ese tema cando nos chega a notificación, vamos. Despois do Concello, si xa temos previsto como nos va a hacer fronte a esa liquidación extraordinaria, por iso durante 10 anos 100 e pico mil euros. Eso formará parte de como planifiquemos os orzamentos do 26 e os seguintes, que é o que estamos xa empezando a traballar neles, porque a intención é que podelos que se dá tempo e non sale nada do revés, intentaremos telos listos para que entren en vigor ao longo de xaneiro. Esa é a intención desta alcaldía, que non digo que vai entrar o 1 de xaneiro, pero polo menos que ao longo do mes de xaneiro poidamos ter os orzamentos en vigor. E iso é unha das temas que trataremos agora que empezaremos a facer unha planificación económica a futuro de como vamos a tratar eso, pero a día de hoxe non lle podo dar esa información, pero bueno, nos seguintes plenos ou cando sea o pleno, cando celebremos o pleno do orzamento, pois xa se tratará. Vale. Simplemente, nada, decirlles que, bueno, eu do que pasou en anos pasados non podo responder. Eu o que sei é que podenme creer que sentarse aquí e ter que pegar esta subida non é agradable. Eso creo que entenden todo o mundo. Pero tamén entenden todos que temos que facer, porque a lei é a lei e temos que paliar ese déficit. Entonces, o que se intentou
con moito traballo que os números cadraran para paliar ese déficit e ao mesmo tempo que ese incremento fora o menos dañino posible para o veciño que vai a recibir. Quer dicir, entonces é un incremento moi grande, pero intentamos que fora o máis equilibrado posible para cubrir canto menos as nosas obligacións de recaudación. Entonces, pois, non é agradable, e menos para quen acaba de sentarse aquí fai un mes, pero é o que nos tocou. Entonces, sin máis, temos que aprobar isto e que entre en vigor para ir xa planificando todo o plan económico do ano que ven. Votamos. Votos a favor? Pois non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Gracias.